O Concello de Pontevedra pon en marcha Ponte o Choio, unha iniciativa que busca axudar as persoas desempregadas na busca dun posto de traballo. O obxectivo é orientalas para que optimicen a súa imaxe e poidan venderse mellor. É fundamental saber para a xente como ten que afrontar unha entrevista de traballo, por exemplo, non? Non todo o mundo sabe, a todo o mundo lle dá moito medo esa primeira entrevista, esa primeira experiencia coa entrevista de traballo, pero ademais non todo o mundo sabe como hai que facer ben un currículum. Trátase dun programa de asesoramento integral no que un equipo de expertos axudará a estas persoas a afrontar diferentes tarefas do proceso de busca, de xeito que os participantes teñan un papel activo. Vimos esa necesidad, ¿no?, de que yo cuando hago selección de personal, pues veo que los currículums pues no están adaptados a las características de las personas, a sus competencias, etcétera. Entonces intentamos coger esas carencias que tienen esos currículums para darles una vuelta y poder aportar nuestra experiencia en las diferentes áreas que tenemos, ¿no? A iniciativa desenvolverase en dúas xornadas na Casa da Luz. Será os días 17 e 18 de decembro. Baixo os títulos "Que di teu currículo de ti" e "Como afrontar unha entrevista de traballo", os profesionais Noela Quintana, consultora en recursos humanos e formadora, Beatriz Ciscar, fotógrafa profesional, e Damián Pazos, experto na confección de currículos en vídeo, orientarán os participantes na busca de emprego. Y luego, por otro lado, voy a estar yo revisando con esas personas sus currículums, haciéndole mejoras, ayudándoles a destacar esas competencias que tienen frente, que les hacen diferentes frente a otras personas, a otros candidatos, etcétera. Eso digamos que es el circuito curricular que viene marcado. Os interesados en participar en Ponte ao Choio poden inscribirse no mail ponteochoio@gmail.com.